Sí. Ben, pois, moi bo día a todas e a todas. Moitas grazas por acudir a esta comparecencia que no día de hoxe queremos centrala na situación da pandemia e, en concreto, no aspecto máis importante para poder loitar contra a COVID, como é toda a evolución que ten que ver co plan de vacinación. Nese sentido, xa avanzo que imos solicitar a comparecencia do presidente da Xunta para que explique nesta Cámara o plan de vacinación, como se está aplicando e con que resultados, porque desde o BNG estamos moi preocupadas e preocupados por o feito de que Galiza estea a cola na vacinación das persoas maiores de 80 anos. O que vemos é que o Goberno do Partido Popular, que presumía de poder vacinar cada día a 100.000 galegos e galegas, o que vemos é que en 3 meses non foi capaz de vacinar nin tan siquiera coa primeira dose ao colectivo prioritario de persoas maiores de 80 anos, é dicir, a ese colectivo de 235.000 persoas. Cos datos publicados o pasado día 2 de abril, o resultado que vemos é que o 31% das persoas maiores de 80 anos non teñen recibido nin a primeira dose, é dicir, que hai case 74.000 persoas maiores de 80 anos no noso país que non recibiron unha vacina que é esencial para poder protexer as súas vidas. E é evidente que até o de agora estivo habendo un problema de abastecemento, pero tamén é evidente que algo non se está facendo ben para que Galiza estea a cola na vacinación das persoas maiores de 80 anos, algo que nos están indicando os únicos datos oficiais publicados a este aspecto. Para o BNG non é razonável que máis de 3 meses despois de empezar a campaña de vacinación teñamos a máis do 30% das persoas maiores de 80 anos sen recibir esta primeira dose, cando son un colectivo de risco e debera de ser un asunto prioritario e urxente para calquer goberno. Queremos, por lo tanto, que se dea información detallada no Parlamento de Galiza e, por iso, solicitamos a comparecencia do presidente da Xunta para que dea conta de que está pasando neste asunto e que se poña fin á opacidade en relación co proceso de vacinación no noso país. Porque é evidente que hai moitas cuestións que debe de responder o presidente da Xunta. A primeira, un asunto que tamén nos preocupa moito e que sabemos que no caso de persoas maiores de 80 anos que teñen algún tipo de discapacidade e que non poden acudir aos centros de vacinación, non sabemos como vai ser o proceso de vacinación desas persoas. O único dato que temos é que até o momento non se están vacinando, a pesar de que poden ser un colectivo máis vulnerable. Por iso queremos que se dea conta de cantas persoas hai nesta situación no noso país, cal é o calendario para a súa vacinación e en que prazo se vai a proceder a vacinar a estas persoas que, insisto, poden ser un colectivo especialmente vulnerable. Hai unha segunda cuestión que tamén nos parece que merece unha resposta en sede parlamentaria. Sabemos que esta falta de transparencia non permite saber como está evolucionando o ritmo de vacinación noutros colectivos que tamén se sinalaron como colectivos prioritarios. A información que temos é que se fan anuncios de que se inician procesos de vacinación, pero non sabemos como evoluciona ese proceso de vacinación. Estamos referindo a colectivos que son moi importantes. Estamos falando desde o personal sanitario, de todo o sistema sanitario, personal docente ou traballadores e traballadoras de actividades esenciais. Só temos anuncios de que se inicia o proceso de vacinación destes colectivos, pero ni un só dato de si se ten completado ou non, até que punto, en que doses e en que situación está neste momento. Hai outras cuestións que tamén nos preocupan e é saber como vai evolucionando a vacinación por tramos de idade ou por áreas sanitarias, porque sabemos que hai ritmos de vacinacións diferentes en función das áreas sanitarias e non é entendible que haxa un ritmo distinto e que en función da área sanitaria na que vives o proceso de vacinación vaya máis lento ou máis rápido. Creemos que imprescindible garantizar que vai haber o mismo ritmo de vacinación en todas as áreas e que non hai ningún tipo de discriminación neste ámbito en función de cal sexa o lugar de residencia. En definitiva, hai moitas interrogantes e opacidade
Estamos a cola na vacinación das persoas maiores de 80 anos en Galiza. Non sabemos como se está procedendo a vacinación no caso daquelas persoas maiores de 80 anos con discapacidades. Non hai datos claros sobre como evoluciona o proceso de vacinación por tramos de idades ou colectivos e sabemos que hai desigualdades en función das áreas sanitarias. Por lo tanto, o que temos é un plan de vacinación marcado polo oscurantismo, por a propaganda, onde non se están cumprindo cos obxectivos marcados, pese a que esta é unha cuestión esencial para poder derrotar o virus, tanto desde o punto de vista sanitario como tamén desde o punto de vista económico. Por todo isto, vamos a pedir a comparecencia do presidente da Xunta no próximo pleno, porque creemos que é urxente que se dea conta de como está a situación do plan de vacinación en Galiza, que se expliquen o porqué das deficiencias e, sobre todo, como se vai a solucionar para que o ritmo de vacinación en Galiza sexa o máis rápido posible e que unha vez que teñamos todas as vacinas necesarias, isto vaya a un ritmo que sexa o que está esperando a poboación. Porque o que estamos vendo é que neste asunto a propaganda vai por un lado e a realidade vai por outro. Desde o BNG o que lle pedimos ao Goberno do Partido Popular é que deixe atrás a propaganda, que se reforce a sanidade pública e, sobre todo, que se sexa responsable con unha cidadanía que leva un ano de pandemia, dando o mellor de sí e cunha situación de agotamento evidente e que non se merece nin propaganda nin enganos nun asunto como este, porque, ao final, ver que non se cumplen os obxectivos, o único que fai é que haxa máis desánimo entre a poboación, máis descrédito, e, desde logo, creemos que o mínimo que se merecen os galegos e as galegas é un goberno que cumpra, un goberno que non xogue a propaganda e a publicidade con un asunto tan serio. En definitiva, un goberno que lle diga a verdade aos galegos e as galegas e que non xogue con este tema porque, insisto, a vacina é a gran esperanza, pero non debe ser, desde logo, un obxecto de manipulación e de propaganda, sino que os galegos e galegas merecense a verdade, obxectivos cribles e datos reais. Por a nosa parte era un pouco que vos queríamos trasladar. En todo caso, quedo á espera por si hai algún tipo de pregunta. Sí, tamén sobre a pandemia, o secretario xeral do PSDG acaba de propor ampliar o toque de queda ata as 11 en función dos picos, de que non aumenten os contagios. Cal é a posición do PNG neste sentido? Ben, non creo que o futuro de evolución da pandemia dependa dunha hora arriba ou unha hora abaixo do toque de queda, non? Eu creo que ahora mismo o que está esperando a nosa sociedade que haxa un plan de vacinación que vaya rápido, que haxa personal sanitario suficiente para enfrentalo, que se reforcen os servicios de rastrexo e, desde logo, pois que cando estamos á espera de si pode haber unha cuarta onda, que o que haxa é responsabilidade, porque creo que, en fin, estamos ante un asunto moi serio. Bueno, nos creemos que a xeración nos é evidente que foi o xermolo do nacionalismo no noso país, na defensa da idea de Galiza como nación e que esa xeración impulsou un debate que tiña que ver co recoñecemento do noso autogoberno e que ese soño aínda está incompleto. A verdade é que eu teño unha axenda anterior e teña un acto previsto con anterioridade. Habrá unha representación do BNG, como non pode ser de outra maneira, nese acto institucional do Parlamento. Algo máis?